Desta postura defendemos que os gobernos sí deben establecer límites ao consumo de enerxía da ciudadanía, porque o consumo actual, excesivo e descontrolado, xa non é máis sostible. Non se trata de restringir dereitos, senón de garantir un futuro sostible. A regulación do uso de enerxía é unha medida necesaria para asegurar o equilibrio ecolóxico, evitar o desperdicio de recursos limitados, prevenir crisis de suministro e acelerar a transición cara a unhas fontes máis renovables. Reducir o consumo non é un sacrificio, senón un acto de responsabilidade colectiva. Hoxe, máis que nunca, consumir menos é vivir mellor. A emerxencia climática do cambio climático está impulsada polo consumo excesivo de enerxía. Debido aos procesos polos que se pasa para a súa xeración a través de combustibles fósiles, exíxese unha excesiva cantidad de gases de efecto invernadeiro, responsables do cambio climático e o quecemento por utilizarse para producir enerxía. Como digo IPCC ou a UNO, se non reducimos ao mínimo a emisión de gases de efecto invernadeiro, os efectos do cambio climático serán irreversibles. Se non se emprega de maneira responsable e eficiente os recursos, desperdiciamos un ben que é limitado. O consumo requiere aumentos e non será sostible. Por exemplo, moitas persoas deixan as luces das casas prendidas, usan a calefacción e o aire acondicionado sen control, entre moitas máis despilfarras de enerxía debido á falta de regulación desta. Se en moitos países se regulan tanto recursos como a auga, por que a enerxía non? Por exemplo, en Francia, estes regulanse, é unha das principais potencias europeas, e impulsaronse normas para regular o consumo eléctrico de edificios públicos e de empresas, regulando o consumo lumínico dos calefactores e incluso do aire acondicionado. O consumo desmedurado de enerxía pode provocar problemas no suministro desta. Se se trata de producción eléctrica en meses de inverno, poden producirse apagóns ou incluso colapsos na rede eléctrica. Para evitar que isto suceda, segundo datos da AIE, sobre a crise enerxética en Europa, en 2022 moitos países tiveron que reducir o consumo de calefacción para evitar problemas no suministro desta. Ademais, tamén é necesario para depender da importación de enerxía e os gastos da produción, como é na Unión Europea, polo que se reduce o consumo dependemos menos destas importacións. A parte, se a cidadanía reduce o consumo enerxético e potencia máis o emprego nas alternativas de enerxía renovable en lugar das enerxías para a produción de enerxía, esta alternativa é máis custosa que as fontes de enerxía tradicionais, polo que se os gobernos limitan o consumo, as persoas buscarían alternativas máis eficientes enerxéticamente. Este exemplo de Alemania é onde moitas familias invisten en paneles solares para reducir o consumo eléctrico da rede e evitar posibles restriccións nun futuro. Isto ven dentro das propias políticas de enerxía renovable